Fun arte viva, máis fun muller, os vosos ollos. En 1995, o Parlamento de Galicia acordou unanimemente ratificar a Declaración de Beijing. Entón, a Consellería de Traballo, conselleiro, aínda hoxe, como nunca desmontarán a casa do amo. Poida que sexa así, mais da experiencia de Beijing eu quito a ensinanza de que as ferramentas. Tiven a honra de chegar ao Parlamento na Xunta de Galicia, é unha honra inmensa. Hoxe, máis que nunca, temos de... A legislatura impulsou neste Parlamento a creación do primeiro departamento con rango de dirección xeral na Xunta de... Nazón de Breoga, nazón de